plantexeille ao ChatGPT todas estas cousas sobre a vergonza. Eu funlle contando a ChatGPT. Aparte que me gusta moito a inteligencia artificial, hai unha cousa que me gusta da inteligencia artificial é que ti volcas aí todo o teu, rexistra todo, ti vas ser repetitiva no que dis, e a inteligencia artificial vai poder darlle unha forma, non? Vai rexistrar o que xa repetiches, gardao aí, e pedinlle, despois de días falándolle disto, que nunhas liñas resumise un pouco o que eu viña a dicir. E gustoume moito. ChatGPT escribiume isto, non? Como pequeno resumo. Nunha sociedade superficial, onde a validación externa é máis importante que a verdade interna, aquilo que agochamos convértese no que nos avergoña. Non porque sexa vergoñento en sí, senón porque aprendemos que non será aceptado. Eu viña un pouco dicindolle a ChatGPT durante días que eu percibía, non? Que nesta sociedade líquida de vínculos superficiais, dunha socialización pouco significativa, non? As persoas son máis dependentes ca nos vínculos fondos. E eu vexo así. Todas as persoas cas que me puiden relacionar que estaban na superficie, deime conta co tempo que eran emocionalmente máis dependentes de min ca esas persoas que se vinculan comigo desde o auténtico e amosándose e acollendo o que eu son. No superficial non acollen quen ti és. Porque acollerte humana, co bo, co malo, cos medos, coa vergonza, con esa dualidade, cos momentos bons, cos momentos malos, require presenza e require responsabilidade. E as persoas adaptadas a esta sociedade líquida, que describiu así Bauman, e eu uso iso, non? E non son persoas responsables. Non son persoas con presenza, non teñen o asento, nin o queren ter. Non son quen de telo, ou a mellor desexan, pero non están dispostas nin a amosarse, nin a acollerte. É todo na superficie. Aí aparece a vergonza. A sociedade líquida dinos que isto é o correcto, nós necesitamos a validación. A vergonza sirve, en gran medida, para adaptarte e ser unha persoa correcta en sociedade. Por exemplo, desde o punto de vista moral, se ti transgredes o que sería unha moral común, que hai cousas que están aí. Eu, por exemplo, digo, non, nos vínculos, as amizades, a lealdade. A min a persoa que é desleal, que lle colles? Non, que colles dunha persoa que é desleal contigo? Nada. Daquela, a persoa desleal debería sentir vergonza. Pero a desleal, de lei, non? A persoa de lei. Nos vínculos superficiais, na socialización parralleira esta, non hai lei. Ninguén é de lei. Está correcto ser desleal, porque ademais, que isto daríame a min para un bo vídeo, as persoas queren que ti sexas iso. E van facer que te sintas avergonzada, por exemplo, da túa autenticidade, que falo no outro vídeo, non? A vergonza da persoa auténtica, con presenza, comprometida. Compromiso, sabes? Mira por ti. Dixo o ChatGPT, que é máis, como dixo eu, fora hai alma e como a xente. A túa verdade interna. Eu persoalmente, como a min, hai persoas que ao final impoñemos a nosa verdade interna. A miña verdade interna é que eu son un ser humano, que sinto, que padezo, que son vulnerable,
que teño necesidades, que teño medos, sí? Que teño esa dualidade, que loito a veces coa incoherencia, non? Eu quero vivir con coherencia, non? E ter unha ética de vida, pero a veces a sociedade é tan incoherente que caes nas incoherencias e ti loitas con iso, e ti eres todo iso, sí? Esa é a miña verdade, eu impóñoa. Eu, todo este proceso meu persoal que comeza hai 10 anos no 2015, onde hai un clic, é todo, non? Eu vou andando un camiño 10 anos, pero despois da pandemia, isto foi espectacular, porque a min se algo me enseñou a pandemia é que está o mundo colapsado e o ser humano este da vida moderna sigue sendo a mesma merda, tío. Está o mundo, o planeta colapsou e vas encontrar aínda merdas de persoas que o vimos nas noticias que queiran sacar proveito diso, que queiran sacar proveito de ti. Brutal, daquela, pasado ese tempo, pasaron moitas cousas, evidentemente, non é unha cousa, porque eu non estou aquí mirando por min. Eu pintei a vergonza, que é o que quero dicir, é que eu pintei a vergonza. Pintei esa vergonza que eu sentía, non? Cando pinto, eu digo así, para min a pintura é catarse. É un proceso puramente emocional. E hai unha cousa moi bonita que me pasa a min ao pintar, que é, eu teño un concepto na cabeza, eu sei o que quero pintar, porque eu sinto. E comezo a pintalo e disfruto moitísimo o proceso, porque eu non teño algo na cabeza e podo visualizar como vai quedar. Eu non podo crealo, por exemplo, no ordenador e despois leválo a cabo. E non, eu comezo. Eu só teño un concepto, teño unha imaxe visual que vive no meu cerebro, pero non ten cor, non ten moito máis aló que ese bosquexo. Teño a gata, perdona, gata. Esta é a miña vergonza. Isto pintei no eu, teria que velo aí, que teño anotado, contra finais do 24. E son emocións que estaban aí, pero que eu procesei en 2022, 2023. 2023 foi un ano moi bo, no que puiden ver con moita claridade. Ten unha cousa, aparte de ter un accidente, tive un accidente, gústame moito, non? Que os cadros teñan tamén as súas cicatrices e as súas feridas. Eu publiquei en redes e alguén fixo risa do cadro. Pareceume moi representativo, non? É dicir, eu pinto a miña vergonza e alguén quere que me avergonce dela. Foi un comentario que... Estes comentarios que non teñen mala intención, pero que acaban cun jaja, daquela. Non vou explicar o cadro, porque eu creo que o cadro, non o creo, é que o cadro está cheo de simbolismo. Sí? E o cadro, como todos os meus cadros, son para quen os poida sentir. É como cando falo de que eu non te entendo, pois non será para ti. O mellor o que digo non é para ti. Non? Soa un pouco así como... pero é certo. Falo para quen me poida e queira entender, pinto para min, e eu, cando pinto, teño cadros que adoro e outros que adoro menos, e moitas veces cando estou rematando é un agasallo que eu me fago, porque eu isto non o podía
Eu na miña cabeza non podía ver o resultado final, nunca podo ver o resultado final. Pero por algún motivo, cando son emocións que eu teño moi procesadas, sempre me sorprendo. E daquela eu remato e digo, wow, tremendo agasallo me fixen. E creo que o agasallo é este xa está, isto xa ti o traballaches, xa ti o sanaches, xa ti o trascendeches. Toma, non? É como de min para min, toma. Mira, que me... A ver, eu non son nin... Eu non... Poderías dicir que non son nin pintora, non? Porque non me dedico a isto. Pero eu sí que me sinto moi artista e hai algo espectacular para min na miña obra, porque lle vou chamar a miña obra, hai algo espectacular para min, é que os cadros son eu e eu son os cadros, e eu estou en todos os cadros. Este en concreto está cheo de simbolismo, eu tiña un pouco ese concepto de montalo sobre o símbolo do sexo feminino, non? Esa idea, porque eu creo que a vergonza, eu creo que as mulleres, dentro da sociedade chea de vergonza, temos tamén cousas que teñen que ver co noso sexo e co noso xénero. E aquí é un pouco unha cousa que eu quería representar aquí, é algo que falo nun vídeo, é rachar coa mirada masculina, coa validación masculina, porque se eu me tivese que medir e valorar por como me viron os homes que pasaron pola miña vida a nivel afectivo e por como me trataron, eu non estaría dicindo, wow, son esta pintora, eu son unha pasada, eu son talentosa e eu quérome e valórome e agasállome estas cousas, por exemplo. E aí, sí, eu creo que está aquí o simbolismo todo, non? O símbolo, todo aquelo que se sexualiza e tamén o intelecto, non? Calladita estás máis guapa. Eu cheguei aquí mirando dentro de min. E, bueno, esta é a miña vergonza. Esta é a miña vergonza máis eu. E isto pasou, bueno, por xa hai medio ano ou así, e despois chegou o falar. Eu pinto dende os 6 anos e estou moi orgullosa diso e costoume moito tamén, non? Entender que, a ver, toda a túa infancia pintaches, eu teño formación artística, joder. E teño talento, e eu souben, a min mandaronme a clases de pintura, eu pedín ir a unha actividade escolar que era de pintura, e tiña 6 anos. E non podían ir crianzas tan pequerrechas. Pero como eu era a única pequerrecha que quería ir, pois o profesor dixo, pois veña, manda. E ali fun. Agora que había eu e máis outra persoa, así moi pequeniña, pero despois xa eran máis grandes, e a actividade rematou. E o mestre, que era tamén un gran artista, unha persoa con moita formación artística, en pintura, ademais, foi á casa dos meus pais buscarme. E díxolles que si podía ir recibir aulas con el na súa casa, que el daba aulas na casa, porque eu estive ali todo o curso e que el viu que eu tiña talento. Estou moi orgullosa diso, claro. De reivindicarme eu. Non preciso tampouco a validación externa. Se queren rir dos meus cadros, pareceme ben. Tamén. Pero, bueno, hasta chegar aquí hai un proceso grande. E esta é a miña vergonza. Bueno,
ou foi a miña vergonza, está... é moi espectacular este cadro, sí, gústame moito. Estou moi satisfeita. O mellor dono, igual sí.